recordaba os contos de Nadal. Xa estaba nervioso por sentir toda a súa maxia, e agora que chegou é momento para soñar e pedir algún desexo nestas noites deseadas, e cantar esta canción para poder tocar algún corazón que estea lonxe da súa xente e poder darlle calor, para que todas aquelas persoas que non teñen un fogar sintan o noso agarimo neste tempo de Nadal, neste tempo de Nadal. Vexo que os ollos da xente están cheos de felicidade, agardando impacientes a chegada dos seres queridos. Estas noites fai moito frío, pero podémonos abrigar rodeados dos nosos amigos nun ambiente familiar, e cantar esta canción para poder tocar algún corazón que estea lonxe da súa xente e poder darlle calor, para que todas aquelas persoas que non teñen un fogar sintan o noso agarimo neste tempo de Nadal, e cantar esta canción para poder tocar algún corazón que estea lonxe da súa xente e poder darlle calor, para que todas aquelas persoas que non teñen un fogar sintan o noso agarimo neste tempo de Nadal, neste tempo de Nadal.